festa que é o día do Corpiño. Eu voume a presentar que vos son a regueifeira, son che a vosa veciña, son a neta da muñeira. Hai que darlle a noraboa, dixo así de corazón, a esas rapazas guapas que son da comisión. Elas viñeron chamarme porque querían que cante, eu xa non lles cobro nada, hoxe veñolles de balde. Quero dar as gracias antes e facelo nun momento a toda a xente presente e tamén o ayuntamiento, que se portaron moi ben e digo así de corazón, xa nos joderon a festa e tamén a contribución. Eles hai que darlle sempre, sempre darlle a noraboa, son che todos uns mangantes, eso sí que é cousa boa. Non che valen para nada, solo valen para cobrar, hai que recordarlle algo, o río hai no que vir limpar. Deben terche moita festa, teñenche moito traballo, eu desde aquí de arriba que vayan rascalo carallo. Tamén debo decir algo, dixo yo así nun agro, que vayan tomar algo, vayan tomar un vermú. Non che pasou o alcalde, nin tampouco concejales, porque están moi ocupados, hai asuntos consistoriales. Non sei como vai acabar esa casa do concello, porque están marchando todos, solo quedamos os vellos. Eu voulles dicir algo, que non che ninguna perda, desde a parroquia de Oca poden ir todos a merda. Xa non temos máis proxectos, xa se acaba a comisión, porque o único que queren é cobrar o patacón. Xa nos joderon a festa, pero habemos de bailar, e aquí a que vos canta moito lles vai acoplar. Estou pensando que un día vou ir hasta o pleno, voulles cantar a regueifa que lles vai caer o pelo. Quero darlle a noraboa, fajo así de primeiro, a unha rapaza guapa que é Sandra do Carpinteiro. Tamén quero dar as gracias, eso sí que non o nego, as que están traballando, esas netas de Cardezo. E xa non me olvidaba, non o dixen de primeiro, míralo como se ríe a Silvia
si hai un regueifeiro. El tuvote aquí a noite, tuvo el a regueifar, hoxe xa o sabía, e por eso non veu cantar. Foiche a festa moi bonita, foiche a festa moi rauda, e agora xa non canta, quitará na sepultura. Eu aquí xa me despido, que xa non quedo calada. Vos queredes bailar unha peza agarrada. Disfrutade ben da festa, que é o que hai que facer. Agarrade aí os fillos e tamén a unha muller. Bos días a todo o mundo, a todos os meus veciños, desexamos boas festas, que teñades bo corpiño. Eu hei de cantar e sempre, non cho fago aló moi ben, pero hai que cantar regueifa, hai no que facer cen. Eu quería vos decir, dijo así en un momento, protestade nunca ledes,